Queremos apoiar sempre as PEMES e fomentar a súa competitividade. En Gas Natural Fenosa cremos que isto para ti é bla, bla, bla. Porque as PEMES xa non queren palabras, queren aforrar. Por exemplo, se tes unha panadaría, podes aforrar ata un 30% na túa factura coas nosas solucións enerxéticas. Gas Natural Fenosa. Feito e dito.